Siempre agradecido al pueblo de San Xoán de Río, o meu pobo, a miña terra, a nosa terra, porque a nosa terra de todos, os de San Xoán de Río, e tamén recibimos os que non son de San Xoán de Río. Todos son benvidos a esta gran terra que está situada nunha das mellores zonas de España, no rural de Galicia. E, pois, este primer ano dimoslle a homenaxe a Pepe Rodríguez, que Pepe leva o nome de San Xoán de Río por todo o mundo, especialmente polo sudeste asiático, e un dos mellores embaixadores que ten San Xoán de Río. Señor Presidente. Home, pois eu, claro, diría que é moi de agradecer que un concello como San Xoán de Río, que ten personalidades tan importantes como Pepe, pois que se acorde da emigración, porque sin emigración, pois en Galicia non seríamos nada. E gracias á emigración debemoslle todo, unha Galicia máis desenrolada, porque moita xente fixo un esforzo para que xe teñamos esta terra.